Moi bons días, un día máis estamos en Valdeorras, estamos no barco. Estamos desenvolvendo unha importante axenda de traballo que comenzou coa reunión do Consorcio de Augas, que se adoptaron diversas medidas de cara a continuar con este bo funcionamento e mellora e ampliación do propio Consorcio, que é un órgano estricto propio da comarca de Valdeorras e que non ten outra comarca, e que ademais é un modelo de xestión do ciclo integral da auga que aspiramos a replicar noutras partes da provincia. Bueno, é un momento, como digo, unha visita máis das múltiples que fixemos este ano, como levamos feito desde a toma de posesión no 23 a Valdeorras, a comarca de Valdeorras, para presentar as actuacións que levamos a cabo e para estar en contacto coa sociedade de Valdeorresa, co tecido empresarial, co tecido asociativo, co tecido cultural deportivo, en definitiva, ca sociedade de Valdeorras. A modo de balance, eu este ano diría que agora que estamos xa rematando o ano, diría que hai 3 ou 4 cousas que destacan. En primeiro lugar, unha situación tráxica como foi a vaga de lumes, evidentemente, que nos afectou a salud durante o mes de agosto e que fixo que a Diputación, o mesmo que outras administracións, se implicara na xestión dos mismos e na recuperación ou reconstrucción dos efectos dela. Durante a xestión actuamos cos consorcios de incendios, actuamos con medios, efectivamente, do parque de maquinaria e destacou fundamentalmente todo o que foi a xestión do vertedoiro da Rúa, que asumimos, efectivamente, para poñer fin a unha situación moi complicada que padecía a Rúa e tamén Petín e as inmediacións. Creo que foron as cuestións máis importantes e logo, dentro das posibilidades que se nos dá por parte neste caso da legislación do Estado en materia de fondos, como saben, nos levamos reivindicando muitísimo a capacidade, a liberdade de emplear os fondos que temos propios, e a pesar de eso, agora acabamos de desbloquear un pouco ese tema un pouco, nos podemos destinar diñeiro á reconstrucción e concretamente os concellos que máis afectados estuveron, como é o caso de Vila Martín de Valdeorras ou como son os casos de Rubiá, etc. Nestes casos, o propio Larouco, lle demos a cantidade máis importante que se deu a outros concellos, que foron 100.000 euros para paliar eses efectos dos incendios. E ademais desta situación evidentemente anormal e que seguimos encarando e que seguimos traballando con ela, quero destacar dúas cuestións moi importantes que tuveron aquí unha plasmación. Unha delas é que vamos a tratar a continuación, pero a outra foi o desarrollo do PERTE da auga. O desenvolvemento do PERTE da auga empezou nesta comarca, e creo que hai moitos xestos de cara a esta comarca. Empezou aquí a instalación dos contadores intelixentes, empezou aquí a sensorización, efectivamente, das estacións de depuración, en definitiva, e aquí está rematando toda esa fase. Como ustedes saben, é un proxecto europeo que supón a inversión de máis de 13 millóns de euros en toda a provincia, e Valdeorras foi unha vez máis pionera na instalación, xa que comenzou o desenvolvemento dese proxecto, como aquí tivemos a ocasión de facelo aquí nesta comarca. E logo temos a reunión ten enlace ca reunión que vamos a facer agora, que non é outra que é urbana, efectivamente, que engloba todos os concellos da comarca de Valdeorras nun conxunto de actuacións que supón tamén de máis de 7 millóns de euros. Aspiramos a que se complete o programa cos 10 millóns de euros que teníamos previstos inicialmente, e que hoxe vamos a ter outra reunión para xa seguir avanzando na desenvolvemento deste plan, concretamente, deste plan que ten actuacións múltiples propostas polos concellos, desde actuacións de carácter de recursos turísticos, vivenda, recuperación de mobilidade sostible, etc. É dicir, é un conxunto de actuacións que vai a mellorar moitísimos aspectos da vida dos valdeorreses e que vai a contribuir ao seu desenvolvemento. É, como digo, unha inversión específica para a comarca de Valdeorras, que ahora mesmo está en 7,3 millóns de euros, e que aspiramos a que completar ese plan inicial, que son os 10 millóns de euros, e, por tanto, a chegar a toda a comarca
pois todos esos efectos. En definitiva, creo que o compromiso da Deputación que a comarca de Valdeorras explicitado na toma de posesión do 17 de xullo do ano 23 e xa concretado a partir de setembro dese mesmo ano onde abrimos a nosa delegación aquí e onde nombramos a única diputada especial que ten a Deputación en calquera comarca, neste caso en Valdeorras, e esta continua visita a Valdeorras, este continuo apoio aos proxectos estratégicos e tamén indicar que aquí atendemos de primeira man a todos os alcaldes, porque como saben tamén no ano 23 puxemos en funcionamento un plan de financiación municipal completamente novidoso que foi o Plan Cooperou, que multiplicou por máis de 3 os recursos destinados aos concellos, pasando de menos de 30 millóns de euros a prácticamente 90 millóns de euros que levamos a estas alturas. Por lo tanto, creo que as cifras falan por si sola. Insisto, atención directa, proxectos estratégicos, financiación moi aumentada dos concellos que fan que a implicación da Deputación que a comarca de Valdeorras sexa unha implicación real, efectiva e moi productiva, desde logo, para tanto para a propia desde logo comarca como desde logo para a Diputación, que se encontra o que me encontro como presidente especialmente satisfeito da actuación que levamos a cabo.